agora fan na ponte unha festa do caldiño de Riola, que ben lo pasaron todos, pero traballaron forte, traballaron como lobos, as mulleres e os homes. Ese caldo de Riola a mí moito ben me fai, deixame un sabor na boca e non me vai nada máis. Ese caldo de Riola é cousa moi especial, feito na ponte do Porto todos os anos no verán. Nunca na vida tal vi ese tamaño de pota, 6.000 e pico de litros, caldo para toda a parroquia. Levo 1.000 kilos de carne, 700 de patatas, allos de trabanderase, 300 kilos de fabas. Ese caldo de Riola a mí moito ben me fai, deixame un sabor na boca e non me vai nada máis. Ese caldo de Riola é cousa moi especial, feito na ponte do Porto todos os anos no verán. 2.000 cuncas de barro que viñeron desde Buño, dali comían o caldo que chegou para todo o mundo. Hubo moita animación, humor e moita alegría, filmado en televisión, reportavoz de Galicia. Ese caldo de Riola a mí moito ben me fai, deixame un sabor na boca e non me vai nada máis. Ese caldo de Riola é cousa moi especial, feito na ponte do Porto todos os anos no verán, todos os anos no verán, todos os anos no verán.